Que tal? Boas tardes. O Goberno galego ve insuficiente a partida económica de 25 millóns que o Executivo Central quere destinar para atallar a crise sanitaria e humanitaria de Ceuta. Galicia está disposta a acoller parte dos menores, pero a conselleira de Política Social reclama máis financiamento. Unha cuantía completamente insuficiente, estos 25 millóns de euros, tal e como recoñeceu tamén o propio Goberno de España e tal e como reclamou hoxe mesmo unha vez máis a propia cidade autónoma de Ceuta. A situación en Ceuta é cada vez máis tensa. 12 inmigrantes foron detidos tras atacar con pedras e paus os militares despregados na cidade autónoma. Así quedou o convoi asaltado esta madrugada nunha emboscada en que un militar quedou ferido. Superar os desniveis é todo un reto que abordan cada vez máis concellos no seu modelo urbanístico. Nunha cidade con moitas pendentes, por exemplo Vigo, ascensores e ramplas mecánicas son parte do día a día dos veciños. A cidade suma unha nova rampla para facilitar a mobilidade. 4 españois continúan sen localizar tras a brutal riada no Nepal que deixa polo momento case 300 mortos. As imaxes dende o aire dan conta da magnitude da traxedia. A riada arrasou con todo nunha zona moi turística. Os equipos de rescate continúan sacando persoas con vida de entre a lama. En Alacante acaba de producirse o roubo do século. Os ladróns levaron o tesouro de Villena. Está considerado un dos achados máis importantes da Idade de Bronce. Foi un golpe planificado ao milímetro e cometido en tan só 4 minutos. Estaremos nunha localidade galega que pasa de 600 veciños a recibir unhas 100.000 persoas en só uns días grazas a un deporte, o surf. En realidade, grazas a unha cita que comezou co surf, pero que agora se transformou nun evento moi completo marcado no calendario, a Pantin Classic. O Celta xoga esta noite en Baladidos, recibe na casa a Osasuna e na Coruña Adama Traoré chegou onte pola noite a Galicia, esta mañá xa adestrou en Abegondo xunto aos novos compañeiros e a 8ª fichaxe do Deportivo para esta temporada. Das próximas horas vai seguir chovendo, pero con menos intensidade. Iso si, temos o día coas temperaturas máis baixas do que levamos de verán. En moitas comarcas quedamos por baixo dos 20 graus. Galicia ve insuficiente a partida de 25 millóns de euros que aprobou o Executivo Central para atender os menores inmigrantes de Ceuta. O Goberno galego reclama máis recursos e tamén máis coordinación entre o Estado e as autonomías. Esta é a realidade en Ceuta, centros oficiais colapsados e campamentos improvisados onde uns 1.700 menores agardan unha saída urxente. 700 son nenas, moitas menores de 13 anos. Para intentar conter esta crise, o Goberno Central e as comunidades autónomas pactaron unha partida de 25 millóns de euros. Tenemos la obligación de arrimar el hombro. Unha cifra que, segundo algúns executivos autonómicos, non é máis que un parche. Unha cuantía completamente insuficiente. Pensa o Galicia e tamén o advirte Ceuta. Avisa de que eses cartos só chegan para atendelos durante 2 meses. Non se abordou o reparto de menores, pero o Goberno ten a idea clara. Ninguna deportación masiva de niños. Lo que tiene sentido es trasladar, alojar a estos niños e a estas niñas. A Xunta avanza que actuará con solidariedade e abrirá as portas dos seus centros. Galicia acolleu sempre menores, Galicia é unha comunidade solidaria. Unha man tendida que chega acompañada de reproches. O Goberno galego critica a xestión da Moncloa e denuncia que o Ministerio recortou o ano pasado un 82% dos fondos destinados á atención migratoria. Polo tanto, se chegan novos menores migrantes, tense que incrementar esta financiación a maiores da recuperación dos 4 millóns de euros que vimos de perder ou que nos ven de retirar o propio Goberno de España. O BNG denuncia a hipocresía do Partido Popular cando defende a solidaridade. Pero por outro lado o que está é boicoteando medidas de apoio e de cooperación, sobre todo para poder atender a unha poboación menor que está en moitos momentos, en moitas circunstancias, nunha situación que é inhumana. Os conselleiros de Vox plantaron a ministra e a formación xa anunciou que impugnará cada expediente de reparto de menores que proceda de Ceuta. Comunidades como Castela e León, Extremadura ou Aragón insisten en que os seus sistemas de acollida xa están completamente saturados.
Actualizar a obsoleta depuradora de San Cibrao das Viñas era unha reclamación unánime de concellos, veciños e empresarios. As obras comezan para darlle servizo ao polígono industrial de Ourense, o principal polígono. O investimento achégase aos 40 millóns de euros. Despois de anos de atrasos, A primeira ou as dúas primeiras palabras que me gustaría dicir é por fin comenzamos unha obra tan demandada, unha obra que leva moitos anos á espera. a depuradora de San Cibrao das Viñas, que dá servizo ao importante polígono asentado neste concello ourensán, está máis preto de ser renovada. Comezan as obras para mellorar a actuación desta infraestrutura fundamental e poder sanear así o río Barbaña. Para facer compatible esa dinámica socioeconómica co medio ambiente e, desde logo, importantísimo, imprescindible para o propio río. O Goberno investirá preto de 40 millóns de euros nestes traballos que se desenvolverán durante os próximos 36 meses, ata finais de 2029. 19.120 metros, 19 kilómetros de colectores novos, unha edar que vai dimensionada para a importancia que ten este polígono, o tratamento de 22.000 metros cúbicos diarios, e para unha población equivalente de 75.000 habitantes. Actualizar a obsoleta depuradora de San Cibrao era unha reclamación unánime de concellos, veciños e empresarios. O polígono de San Cibrao vai a sufrir unhas obras. Eu desde aquí quero pedir colaboración a todos os empresarios, que vai a ver que en moitos momentos impedir o acceso pois ás entradas ás naves, iso vai a supoñer pois pequenos problemas. A tardanza na tramitación do proxecto levou o Goberno a perder case 15 millóns de euros de financiamento europeo e os concellos soportaron sancións económicas moi elevadas ao verse obrigados a realizar verteduras ao río. Por varios vertidos incontrolados que saían da propia depuradora por non ser capaz de xestionar ese vertido. Polo tanto, eu como alcaldesa non podo estar máis que agradecida que por fin comecen estas obras tan demandadas. Arranca así unha actuación especialmente relevante nun momento en que a auga é un ben máis prezado que nunca. En varias localidades onte foi un dos días máis chuviosos do ano, as precipitacións deixáronse notar nos ríos que aumentan o caudal, pero non abondan para poñerlle fin á seca. A situación segue sendo preocupante e a Xunta mantén as restricións en 32 concellos das provincias da Coruña e de Pontevedra. Os encoros estamos agora mesmo nun 62%, veñen a ser 15 puntos menos que nos últimos 10 anos, motivo polo cal, pois hai que seguir mantendo as zonas en alerta, porque eses concellos que están en alerta teñen prohibicións, e dentro desas prohibicións está non se pode regar, non se pode baldear, non se pode facer o enchido de piscinas, non podemos facer o lavado dos coches. Se teñen que facer algún trámite na Seguridade Social, saiban que a partir do 1 de setembro algúns só se van poder facer en liña. Acabouse ir ás oficinas, por exemplo, para xestionar as baixas laborais. Xoel. Sí, e ollo, porque outra das importantes novidades tamén é a fin das cartas de papel, os requerimentos de información, tamén as resolucións ou as citacións de revisións médicas vanse notificar exclusivamente a través das canles telemáticas da Seguridade Social. Unha medida que vai afectar principalmente a traballadores en situación de baixa médica ou tamén a persoas con expediente de incapacidade permanente. Para eses e outros trámites, os cidadáns disporán dun prazo de 10 días para aceptar e ler as notificacións, porque se transcorre ese prazo e non acceden a esas notificacións, o sistema darás automáticamente por rexeitadas. Unha medida que busca favorecer unha maior eficacia administrativa, tamén reducir custos, pero que redunda tamén nunha maior responsabilidade dos cidadáns. Vigo amplía as ramplas mecánicas, empezaron a funcionar hoxe as cintas da Rúa Pintor Colmeiro na zona do Hospital Povisa. Na cidade xa existen máis de 20 sistemas de elevadores públicos e hai máis en obra ou en proxecto. 3, 2, 1... En marcha. É un pequeno paso para Ángeles, pero un salto pro barrio de Independencia. Ela e o seu pai foron os primeiros en subir polas novas ramplas da Rúa Pintor Colmeiro. Non é que lle vaya a cambiar a vida como tal, pero que supón para un veciño ou unha veciña ter unhas ramplas destas? Pois moi importante, sobre todo para a xente maior, ou unais con carritos, porque está unha pendente considerable. Unha pendente do 10% porque as ramplas, 4 tramos, salvan 12 metros de desnivel en 120 metros de longitude. Hai quen tardou case un século en velas funcionar. Uno
ti? 94. 94 anos, que lle vai supoñer ter estas ramplas aquí? Sempre o pedín, e así como o pedín, puxéramo. E vai cambiar moito a vida diaria? Hombre, da maneira que traballei antes de nova, como as salvajes, o saco será cantar. As ramplas cantarán 16 horas ao día, só arrancan cando o radar, este sensor, ese pequeno buraco, detetan que se achega a alguén. Fabricáronas en Mieres, Asturias. Para ter unha referencia boa, a velocidade que teñen é a mitad de velocidade que ten a cabina dun ascensor. Un ascensor vai 1 metro por segundo, entón as rampas e escaleras mecánicas van a 0,5 metros por segundo. A obra custou case 2,5 millóns de euros, pagaron a Deputación de Pontevedra e o Concello de Vigo. Hai moita xente maior que para o tema dos viños xa queda na zona de abaixo. Parece unha tontería, está ao lado, pero cóstalle bastante, que aí fai referencia ao nome da costa. Entonces me decían, jová, se tivéramos a rampa xa posta e funcionando subiríamos, pero que así non podemos e tal. Pois xa está todo listo, só faltaba algún detalle. Estas son as 9º ramplas mecánicas que se instalan en Vigo e hai máis en obras. Existen tamén 4 escaleiras e 9 ascensores. Este será o 10º, que conecta con outro que xa funciona detrás. Cada vez complícase máis encher o depósito do vehículo, o litro de gasóleo achégase aos 2 euros en moitas estacións de servizo. Este xesto tan habitual vai engadir un novo pesar ao regreso das vacacións e a volta á rutina na fin de agosto. Cos combustibles ata un 21% máis caros co comezo do verán, os condutores afrontarán esta semana os prezos máis altos dos últimos anos, co gasóleo A habitual rozando e mesmo superando xa os 2 euros o litro en varias estacións de servizo galegas, unha cifra que supón un límite psicolóxico para moitos usuarios. Vengo de Madrid, una locura, una locura. ¿Crees que están al precio de Madrid, más alto? Más alto que en Madrid. Que de locos, una barbaridad. ¿A cuánto han pagado? Pues no lo sé, pero cerca de 2. 1,99. Pues sí, más caro, mucho más caro. Sí. Segundo os datos da Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia, o prezo medio do gasóleo máis elevado entre as provincias galegas rexistrouse onte en Ourense, cun euro 914, seguido de Lugo cun euro 913, Pontevedra cun euro 894 e a Coruña cun euro 873. A gasolina tamén subiu, pero segue a manterse por debaixo do diésel, cun prezo medio dun euro 759 en Galicia. Luego el otro, el 95, está 1,9, allí estaba 2 cuando salí, a mediados de agosto. É unha das consecuencias do estancamento da guerra en Irán. O anuncio dun acordo de paz en xuño provocara a caída do barril de Brent, pero co seu fracaso volveu a alza dos carburantes, algo que xa non sorprende os usuarios. No é o precio do mercado e xa está, é un pouco o que hai aquí no entorno, non é o que hai, o sea, hai que polo e xa está, se queres traballar, te queres mover, é o que hai. No, pues ya está uno acostumbrado. Para que, bueno, pues hay que tener cuidado y moverse lo menos posible. Esta suba fixo que xa se activara a cláusula de salvagarda do escudo anticrise, o que suporá unha rebaixa do imposto diésel de ata 20 céntimos o litro a partir de agosto, rebaixa que polo momento non se aplicará a gasolina. Con estes prezos polas nubes, moitos optan polo tren para desprazárense, pero atopar un billete non é fácil a estas alturas de finais de verán. Si, os trens volveron esgotar os billetes de Santiago a Madrid, dende a chegada do AVE, os prezos máis asequibles e unha maior oferta horaria fixo que os viaxeiros escollan cada vez máis o tren como o medio de transporte habitual. Esta última quincena de agosto, coincidindo coa operación Retorno, fixo que nos próximos 52 dos 55 viaxes programados por Renfe a Madrid estén esgotadas prácticamente todas as prazas. De feito, só hai ata o mércores unhas poucas prazas libres o martes pola noite e a un prezo que rolda os 89 euros. Outra das alternativas sería viaxar en avión, pero as pasaxes están alrededor duns 319 euros. Renfe continuará coa súa operación, coa seu reforzo de trens durante a fin de semana ata o 12 de outubro, un reforzo que comezou a mediados de xullo e que manterá, como dicimos, ata ese 12 de outubro, un reforzo que é insuficiente e que planea que non vai a aumentar. Por iso recomendamos que se van viaxar reserven as súas viaxes con polo menos uns días ou mesmo unhas semanas de antelación.
Estadísticamente non hai moitos accidentes de avión, é un medio de transporte moi seguro, é máis algo irracional que hai que saber controlar como calquer outro medo que algo que vaya a pasar. Eu subir arriba aí non teña que agarrar, non, levo mal. E vostede é un deses que ten medo a voar? Saiban que existen varias aplicacións que se poden utilizar para facer a viaxe polas nubes menos angustiosa. Estímase que entre un 25 e un 30% das persoas sofren aerofobia, un medo moito máis frecuente e limitante do que comúnmente se pensa. Non me gusta nada, non? Non, se podo ir no tren non vou un avión. Cerrar los ojos. Literalmente, cerrar los ojos y nada, intentar no pensar en eso. Para loitar contra os nervos, completamente desaconsellada a inxesta de alcohol porque mesmo pode potenciar a ansiedade. Tamén hai que recorrer a fármacos, cada quen coa súa maña. El truco es mirar a la azafata, yo creo. O sea, según cómo veas que ellos reaccionan y demás, al final es las caras. Y ahí tú ves que ellos están tranquilos, controlados. Saiban que existen varias aplicacións que se poden utilizar para facer a viaxe menos angustiosa, dende un copiloto virtual que nos vai explicando todo a unha ferramenta que nos anticipa as turbulencias ás que nos podemos enfrontar durante o voo. O medo a voar pode ser unha mala experiencia nun voo, pode ser innato ou simplemente ignorancia. A que está pasando, que está sucedendo dentro do avión e por que esa turbulencia. Entonces intento explicarlle por que está pasando iso e que non é perigoso para nada. Hombre, hay un poco de nervioso te pones, pero bueno, es parte del viaje, al final siempre hay algo. A ansiedade pode comenzar moitos días antes de embarcar no avión e unha vez no aire a tensión medra podendo desembocar nun ataque de pánico. Ha ocurrido que no embarque un pasaxeiro que ven moi angustiado por ese medo a voar, decide ao final xa na porta do avión que non quere subir e non entra. Ou incluso tamén pasou que dentro do avión o pasaxeiro que pide que quere sair e non te podes negar, lóxicamente. As cifras dinnos que é o medio máis seguro, pero o medo é libre e, a fin, os humanos somos animais terrestres. Yo creo que para los miedos lo mejor es enfrentarse. Máis ou menos a lección conozco, pero sí. Malas noticias pro sector pesqueiro porque se confirma que o Goberno das Malvinas pecha o caladoiro onde 16 barcos galegos capturan lura patagónica. Xa non tiñan moita esperanza nesta campaña e agora Demetrio chega o golpe definitivo. Sí, unha medida que se toma, explican dende as Malvinas, para salvar precisamente a súa especie. Foron os biólogos das Malvinas e que viaxan a bordo dos barcos pesqueiros galegos os que detectaron unhos niveis da biomasa especialmente baixos que poñía en perigo a subsistencia dese calamar. Por iso decidiron adiantar o peche da campaña que teria que ser a cara ao 30 de setembro dende esta madrugada pasada e non se abrirá ata o próximo 2027. Na Coruña está o que se considera o iate de pesca máis grande do mundo e unha espectacular embarcación que non deixa indiferente a ninguén dos que pasean polo dique. Reyes. Sí, é este que está detrás de min neste porto deportivo do dique de Abrigo. Trátase do Special One e é coñecido como Proxecto 406. Mandouno construir un príncipe saudí e coa súa visión transformouno nunha figura icónica que redefine a pesca deportiva de luxo. Ten 52 metros de eslora, conta con 6 cubertas e acolle espazos habilitados para realizar actividades como pesca deportiva en augas profundas, xa que conta con todos os equipos necesarios como estacións de cebo ou equipos de navegación sofisticados, pero tamén está preparado para gozar do tempo de lecer a bordo, xa que conta cun salón panorámico con zonas exteriores preparadas para o descanso e ata ten un cine ao aire libre. O Hospital de Ourense vai reforzar o servizo de urxencias coa cobertura de 25 vacantes. Hoxe abre o prazo para solicitar o acceso a esas prazas e comeza a conta atrás para que os sanitarios entren a prestar servizo no Chúo. Alberto.
As previsións da Consellería de Sanidade apuntan a que se todo vai en tempo e forma segundo previsto, estarían estas prazas cubertas no primeiro semestre do vindeiro ano 2027. Son prazas para 25 facultativos no servicio de urxencias deste complexo hospitalario universitario de Ourense para chegar a un total de 50, o dobre dos actuais. Axilizas este proceso grazas á aprobación dunha reforma legal no pasado mes de xuño do Parlamento de Galicia que decretaba estas prazas de especial difícil cobertura. Puntuará de maneira especial neste concurso de méritos o ter experiencia previa e o ter experiencia previa especialmente neste servizo de urxencias. Agádanse este prazo que remata o vindeiro día 30 de setembro para todos aqueles profesionais interesados, comeza precisamente no día de hoxe. Precisamente na área sanitaria de Ourense comeza a nova fase do proxecto Xenoma, nova fase, un estudo que xa permitiu identificar 42 variantes asociadas a enfermidades hereditarias graves entre os galegos. Proxecto tremendamente ambicioso, para min único no mundo, na súa dimensión, é un grandísimo proxecto de investigación. Non pasaron nin 2 anos desde que o investigador e director do proxecto Xenoma Galicia, Ángel Racedo, pronunciaba estas palabras ao poñerse en marcha o primeiro cribado e xa hai resultados. As análises permitiron identificar 42 casos que presentan variantes xenéticas de enfermidades hereditarias graves. Comezamos a vislumbrar que en Galicia hai doenzas que levan, ademais do nome, un apelido, unha variante ou mutación que se foi transmitindo a través de xeracións. Que nos permite iso? Anticiparnos á aparición da enfermidade, deseñar tratamentos personalizados ou valorar se é convinte estudiar a outros membros da familia. O obxectivo final é chegar a recompilar o ADN de 400.000 galegos, mellorar a diana dos tratamentos e situarnos na primeira liña da investigación biomédica mundial. A unión de todos os datos clínicos e xenómicos permítenos entender a enfermedade e buscar novos fármacos. Temos unha oportunidade para o desenvolvemento do sector biotecnolóxico e do sector farmacéutico, de que o tecido de investigación todo de Galicia poda poñernos nunha posición de vanguardia. En setembro ponse en marcha unha nova fase do proxecto Xenoma cunha recollida de case 3.000 mostras na provincia de Ourense. Este proxecto súmase a outros que desenvolve a nosa comunidade. A aposta pola oncoloxía de precisión, por exemplo, con ferramentas como a biopsia líquida, unha proba rápida moi pouco invasiva para o paciente que analiza unha mostra de sangue e outros fluidos corporais que busca células cancerosas. Ademais, entre outros proxectos salientables, na loita contra o cancro está o Centro de Protonterapia en Santiago, é unha instalación que prevé comezar a atender os primeiros pacientes a finais deste ano ou comezos do próximo, pacientes xa en tratamento oncolóxico. Estes estudos e a xenética é importante, pero tamén os hábitos de vida. Apuntan as estatísticas a que os maiores de 55 comen cada vez mellor e fan máis exercicio físico. Cuando mi padre tenía mi edad, era un señor mayor y yo todavía tengo sueños de juventud y me siento más joven, ¿no? Peitean canas, pero manteñen a vitalidade intacta. Un estudo en que participaron máis de 2.000 persoas que superaban os 55 desmonta o mito de que envellecemento é sinónimo de sedentarismo e desinterese polo benestar físico-emocional. ¿Qué cambiou? Primero, que tenemos que producir dinero hasta el último día de nuestras vidas. No podemos soñar con una jubilación. Entonces hay que mantener el cuerpo listo para que eso ocurra. Segundo, que nos hemos educado más sobre el cuerpo y sabemos cómo alimentarnos mejor. Y tercero, que hay una cultura que te acompaña. No sé, hace 20 o 30 años no había tantos gimnasios con tantas facilidades como hoy. 6 de cada 10 maiores declaran facer exercicio de forma habitual. A xente maior de 50, maior de 60 e incluso maior de 70 xa están indo aos gimnasios. Non é como antes que casi era un tema únicamente aspecto físico, non? Agora o que é algo xa de saúde. Veño un par de veces a semana, salgo un par de veces a correr, intento comer ben, deixei de fumar. Os hábitos saudables pasan tamén por entender que dormir non é unha perda de tempo. Eu fui aprendendo que a idade. Cando era xoven dormía moito menos do que necesitaba e agora procuro chegar a 7 horas e medio por aí. Mais da metade realizan revisións médicas preventivas para anticiparse ao que poida vir. Trato de cada 6 meses hacerme analítica para saber dónde estoy, ¿no?
y corregir lo que se pueda corregir, que también es otro cambio. Antes uno al médico iba enfermo y al médico uno va para preguntarle cómo no enfermarse. Un 53% participa en actividades sociais e culturais. O benestar emocional tamén importa. O 80% dos que pasaron a barreira dos 55 declara sentirse feliz e con ganas aínda de dar moita guerra. Si tú no te ves y te vas haciendo mayor, siempre te conservas una niña, mujer. En el fondo somos todos niños. Y viniendo al final participantes, 314 participantes de todo el mundo, pues con nacionalidades como Australia, Hawái, Estados Unidos, Brasil o Japón, por ejemplo. Están en marcha ata o domingo o Campeonato Abanca Pantín Classic en Valdoviño. É un evento deportivo centrado no sur. Por ali pasan cada edición unhas 100.000 persoas, así que ao deporte súmase o impacto económico. En Pantín, Valdoviño, hai censados uns 600 veciños. Os días de competición da Pantín Classic, eses algo máis de medio milleiro de veciños pasan a ser alrededor de 100.000. Cada xornada, Pantín Classic atrae uns 10.000 visitantes ás praias e a contorna, para facer deporte, ver como fan outros e tamén para aproveitar e mercar deseños de roupa, por exemplo, exclusivos. Marca local de aquí de Coruña, con artistas locales tamén que hacen el dibujo de la ropa y... Yo un pedacito de aquí de Pantín y es un recuerdo muy bonito porque además de que los diseños pueda albergar como los clásicos Pantín Classic, pues cada año pues hay un diseño que destaca más. Hai 39 anos que, por estas datas, ata o 30 de agosto nesta edición, Valdoviño é capital do deporte na area, no mar e en toda a contorna. Participan máis de 250 deportistas. 314 participantes de todo el mundo, pues con nacionalidades como Australia, Hawái, Estados Unidos, Brasil o Japón. Muchísima acción aquí en Pantín, muchísimo nivel de surfing de nivel internacional. A nivel de aquí, por lo menos, están las series mundiales, entonces un referente tiene que ser. Durante 9 días, a Abanca Pantín Classic ofrece máis dun cento de actividades deportivas, skate, pero tamén música en directo e talleres. A praia de Pantín é, estes días, quilómetro cero do surf e máis. Ese mensaje de calma, de confianza en el Estado que pido a los ciudadanos de Ceuta porque estamos trabajando sin descanso hasta recuperar la normalidad en la ciudad autónoma. Abrimos a páxina nacional co Goberno defendendo no Congreso a resposta á crise migratoria en Ceuta. Nas rúas a tensión vai a máis. Esta madrugada 4 militares quedaban feridos despois do asalto a pedradas por parte dun grupo de inmigrantes. Son as imaxes do estado en que quedou o vehículo que se desprazaban efectivos do exército cara ao punto de vixilancia de Benzú. Segundo fontes policiais, un grupo de máis de 30 persoas saiu ao paso do convoi e comezou a lanzar pedras. Hai 4 militares feridos e unha dúcia de detidos, todos de nacionalidade marroquí. O Goberno di que traballa para recuperar a normalidade. El sistema de seguridad nacional ha activado todos los resortes, todos los mecanismos que tiene a su alcance para hacer frente a esta situación con el objeto de restaurar cuanto antes la normalidad en Ceuta. Un incidente din os populares que dan a imaxe internacional de España, culpan da situación a inacción do Goberno e piden máis medios. Ustedes tienen hoy atados de pies y manos a nuestros militares, a nuestras fuerzas armadas. No pueden detener, no pueden identificar, no pueden utilizar la fuerza. Solo pueden observar, ser apoyo logístico y aguantar emboscadas. Este incidente chega nun momento de crecente tensión con milleiros de ceutís manifestándose nas rúas pola xestión da crise migratoria. Os socios de investidura do Partido Nacionalista Vasco advirten. Y la pregunta es, que es inevitable que la hagamos, es dónde ha estado el Estado. Os socialistas defenden a resposta á crise. Tenemos un buen número de ejemplos de que la acción de nuestro Gobierno se ha demostrado absolutamente eficaz y con una más que loable coordinación entre las distintas administraciones. Y os populares responden. Triunfalismo con una falta absoluta de autocrítica porque ustedes no han estado trabajando sin descanso. Ustedes han tenido todos, usted también, el cuajo de con lo que estaba ocurriendo en Ceuta, con lo que estaba ocurriendo en España, hacer la maleta e irse a la playa. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, presidirá mañá dende a Moncloa a reunión extraordinaria do Mando Único para Ceuta.
Tamén sobre a situación en Ceuta, a ministra de Sanidade volvía a negar hoxe que haxa colapso sanitario. Si recoñeceu 60 casos de gastroenterite e un aumento da incidencia da sarna. Tuvimos 1.146 asistencias sanitarias en todos los dispositivos. Ayer, si no me equivoco, 350 asistencias entre atención primaria y atención hospitalaria. Claramente ha habido un sobreesfuerzo y claramente ha habido un incremento, lo cual no compromete o no ha comprometido el sistema sanitario. Mentres tanto, na praia do Trampolín, en Ceuta, volveu instalarse un campamento improvisado de inmigrantes con zoco incluído no que se compra e vende roupa, comida e mesmo se ofrecen servizos como salón de peiteado. Poñen os pelos de punta os berros da xente que tentaba avisar da riada de Nepal. O balance provisional é de 300 mortos, máis dun milleiro de desaparecidos e entre eles hai 4 cidadáns españois. O número de vítimas da riada ocorrida este mércores no Nepal, preto da fronteira co Tíbet, non deixa de medrar. Segundo as autoridades nepalís, polo menos 292 persoas morreron, unha cifra que se agarda vai aumentando a medida que progresan os traballos de rescate. Máis de 1000 permanecen desaparecidas a un ou ao outro lado da fronteira. A maioría son turistas, moitos deles procedentes da India, cos que se perdeu todo contacto na área devastada. O fillo de Chamindi, un mozo de 23 anos, conducía pola zona cando ocorreu a catástrofe. Di que falaron por última vez a primeira hora do mércores e que desde entón non sabe nada del. O Ministerio de Asuntos Exteriores español confirmou este xoves pola mañá que hai 4 cidadáns españois sen localizar. Os feridos están a ser evacuados a hospitais da capital nepalí, onde centos de persoas revisan as listas de ingreso na procura de algún familiar. Unha delas é Subina Tamang, que busca o pai dos seus 2 fillos. O único que quero é que o meu home regrese san e salvo, nada máis, di entre vaguas. O nivel de destrucción da zona sinistrada está dificultando o rescate. O problema é que se perderon as conexións por estrada, polo que estamos recibindo os pacientes por medio do rescate aéreo, senón poderíamos recibir máis. Digo Pal Sedais, o director dun dos principais hospitais de Kamandú. As cámaras de seguridade e numerosos dispositivos privados registraron o momento en que a enchente do río Bote Koshi borraba do mapa os povos da ribeira. A onda xigante de auga, lama e cascallos levou por diante tamén pontes, centrais hidroeléctricas e outras infraestructuras. Orixinada a uns 2000 metros de altitude, o paso fronteirizo de Guirón tampouco resistiu o embate. Descartado un terremoto como causa da riada, as autoridades investigan se puido ser provocada polo desbordamento dun lago de orixe glaciar ou por un corremento de terras que taponou o río. Tamén é dramática a cifra de mortos por afogamento en Portugal. Son os peores datos nunha década. Nos 7 primeiros meses do ano faleceron case 100 de persoas, segundo o balance que se acaba de facer público, Brais. Sí, entre xaneiro e o 1 de agosto morreron 92 persoas afogadas en Portugal, que é a cifra máis elevada da última década se temos en conta os 7 primeiros meses do ano. As praias portuguesas son coñecidas pola forza das súas ondas, que as fai especialmente perigosas, pero as autoridades advirten de que as mortes acontecen en todo tipo de zonas de baño. É certo que máis dos 2/3 das mortes foron precisamente en praias de mar ou río, onde van a maior parte dos bañistas, pero tamén se registraron mortes en encoros, en piscinas públicas e privadas, en pozos ou lagoas. Estas cifras son, de feito, unha advertencia. A tempada de baño chega ata o 31 de outubro e as autoridades piden moita precaución nestes 2 próximos meses aos bañistas. Un condutor matou 2 persoas nun atropelo múltiple ao norte de Francia. Levou por diante adrede un grupo que esperaba nunha parada do tranvía. Ademais, dos dous mortos, hai 9 feridos. As primeiras hipóteses apuntan a que a orixe puido estar nunha discusión previa entre o condutor do coche e unha das persoas que agardaba polo tranvía. 4 minutos, iso é o que tardaron os ladróns en facerse con boa parte do tesouro de Villena, unha das grandes xoias da idade de bronce en Europa. O roubo produciuse esta madrugada pasada e os asaltantes accederon ao Museo da Alacantina cidade de Villena tras arrancar unha das ventás do edificio.
Nesta vitrina do Museo de Villena estaban ata esta madrugada as 59 pezas, a maioría de ouro, que conforman un dos conxuntos máis valiosos da Idade de Bronce en Europa, equiparable aos tesouros de Micenas en Grecia. Cuncos, brazaletes, botellas datadas cara ao ano 1000 a.C. Roubaron gran parte deste tesouro e, ademais, 3 coroas barrocas. O alcalde de Villena, desconsolado. Voy a decir que estamos absolutamente desolados. Yo estoy hasta temblando. La verdad es que a los que somos de Villena esto nos destroza, es parte de nuestro patrimonio y parte de nuestra riqueza y de lo que nos sentimos orgullosos. Os ladróns entrarían rompendo unha ventá lateral do edificio sobre as 5:20 da mañá e tan só 4 minutos despois sairían co botín. 8 minutos antes soaba a alarma do Polideportivo de Villena, situado na outra punta desta localidade da Cantina, supostamente para xerar distracción. As cámaras gravaron todo. Había un sistema de videovigilancia. Os cacos eran entre 4 e 6 e fuxiron en 2 vehículos. Co que non contaba o museo era con persoal de seguridade permanente. Tenemos todas las imágenes, son varias personas con varios vehículos, pero ahora mismo estamos en esa fase en la que tenemos que analizar toda la información sin establecer más conclusiones de momento. A investigación está aberta e non se descarta a conexión con outros roubos deste ano en museos españois. En Badaxoz, en abril, sustraían do arqueolóxico 149 moedas de ouro do tesouro de Villanueva de la Serena. E no Museo de Albacete, un mes antes, 4 encarapuchados lograban levar máis de 200 moedas de ouro de varias coleccións históricas. Son feitos que poderían determinar a investigación, pero o que si semella claro é que os sistemas de protección do noso patrimonio padecen evidentes brechas de seguridade. Faleceu Yayoi Kusama, unha artista diferente cun estilo psicodélico e cunha personalidade desbordante. Era toda unha icona no Xapón, dedicou a súa vida aos 97 anos que viviu á cor e non deixou de pintar ata pouco antes da súa morte, converténdose nunha das figuras máis influíntes da arte contemporánea. Foi vanguardista en distintos campos como as belas artes, a arte escénica, a novela ou a poesía. Nos seus últimos anos consolidou colaboracións de alcance global con firmas de luxo como Louis Vuitton. E empeora o estado de saúde do rei Harald de Noruega. O último parte médico di que o seu estado é moi grave. O rei de 89 anos leva días hospitalizado. Ao longo da mañá toda a familia real de Noruega foi chegando de forma escalonada ao hospital e ali están acompañando. O Oceanográfico de Valencia ten 6 novos inquilinos. Son 2 belugas e 4 golfiños rescatados dun parque do Canadá que pechou. Para traelos e evitar que se sacrificasen, foi necesario artellar un complexo traslado internacional. Houbo que fletar un avión especial que fixo un voo directo de 7 horas dende Toronto. E no tempo, aínda que chove, desta hora, aínda en boa parte de Galicia, fíxense o mapa da previsión para a tardiña, é certo que irán remitindo esas chuvieres que, por momentos, xa saben, durante a mañá foron intensas fundamentalmente na provincia de Ourense. Ollo que a última hora do día tamén teremos un aviso no litoral e tamén noticia nas temperaturas. Temos o día coas temperaturas máis baixas do que levamos de verán. As máximas polo de agora están na Coruña con 20 graus e tamén en Ribadeo con eses 20 graus, un valor tan propio da primavera. Como sempre, despois da información deportiva, contamos todos os detalles. Semella que estamos no outono non só polo tempo. Na Alemanha están celebrando o festival de cabazas máis grande do mundo. Centos e centos de cabazas convertidas en auténticas obras de arte, figuras de animais, persoas, obxetos formados por cabazas de todos os tamaños. Así nos despedimos. Ata mañá.